Moi bo día, comenzamos a sesión do pleno extraordinario. Excusamos a presencia da concelleira Santa Marina, que non vai poder asistir hoxe. Polo tanto, comenzamos xa que estamos todos os presentes. No primeiro punto do día temos o expediente de modificación de crédito 39/2023 na modalidade de suplemento de crédito financiado con un remanente líquido de tesourería. Ten a palabra a secretaria para que informe da mesmo. Leo esa proposta. Visto o expediente relativo á aprobación do expediente de modificación de créditos número 39/2023 do orzamento en vigor na modalidade de suplemento de crédito con cargo remanente de tesourería para gastos xerais, que consta de providencia de alcaldía, memoria de alcaldía e informe de secretaría e intervención, visto que da liquidación do exercicio 2022 resulta un remanente de tesourería para gastos xerais positivo por importe de 848.823,20 euros, dos que nesta data figuran como disponibles 160.430,15, segundo os datos extraídos do programa contable, visto que as contías consignadas no orzamento 2023 resultan insuficientes para atender o gasto relativo ás achegas municipais e os investimentos que a continuación se relacionan, incremento de partidas derivadas de gastos de persoal, incremento das partidas destinadas ás dedicacións e asistencias a órganos colexiados previstas para os órganos de goberno, incremento das partidas destinadas ao suministro de enerxía eléctrica, incremento das partidas destinadas a outros gastos realizados por empresas en relación a determinados gastos derivados do mantemento de alumeado e alumeado de Nadal de exercicios anteriores, incremento de partidas destinadas a gastos relativas ao suministro de materiais para obras e servizos, incremento de partidas destinadas a gastos xurídicos e indemnizacións e incremento de diversas partidas destinadas a servizos. Visto que antecede, considerando que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable e que procede a súa aprobación inicial polo Pleno, de acordo co disposto no artigo 177.2 do Real Decreto 2/2004, o 5 de marzo, polo que se aprobou o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e no artigo 22.2e da Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, propoñe ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente de modificación de créditos número 39/2023 na modalidade de suplemento de crédito por un importe global de 160.042,45 euros que se financia con cargo a remanente de tesourería para gastos xerais que se acreditan no expediente conforme o detalle de partida seguinte. Segundo, de conformidade co establecido no artigo 177.2 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Facendas Locais, en relación co artigo 169 do mesmo texto legal, proceder á exposición pública do apartado 1 do presente acordo por 15 días hábiles mediante inserción de anuncio no BOP. Terceiro, o expediente de modificación orzamentaria entenderase definitivamente aprobado no caso de que durante o referido período de exposición pública non se presenten reclamacións. Votamos, polo tanto, a inclusión deste punto na orde do día. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, queda, polo tanto, aprobada a inclusión da orde do día. O dito, este é o punto. Procedemos, polo tanto, a rolda de intervencións. Alguén quere intervir? Señor Ladra, por favor. Bo día, señor alcalde e compañeros e compañeras da corporación. Bueno, nos na modificación de decreto que presentan hoxe estamos a favor de todos os puntos, menos en dous casos. Presentamos unha emenda para esa modificación, que sería para o programa 912, económica de 100.00 e descripción retribucións de órganos de goberno, asistencias a órganos colexiados, retribución de órganos de goberno, onde se indica que dun suplemento de 17.000 euros e nos propoñemos 0 euros. E no programa 912, económica 233.00, asistencias de goberno de órganos colexiados, onde o suplemento de crédito supón 10.500 euros e nos propoñemos 0 euros. Esta emenda é en coherencia co que votamos no pleno de organización, onde votamos non aos soldos que propoñían por diferentes motivos, como podía ser a falta de apoio para os veciños e veciñas das fragas do EUME, pero hoxe en día podemos aumentarlo porque vemos que hai moitos proxectos importantes para Cabanas que están no limbo. Non creemos que a maneira de proceder deste goberno, polo cual
Sendo coherente co que votamos no seu día, propoñemos esta emenda. Intervención para o señor Varela. Pediu vostede o turno, non? Sí. Adiante. Moitas grazas e bo día a todas e todos. Nos tamén presentamos unha emenda, neste caso ao programa 912 Económica 100.00, que propoñemos deixar a 0 euros e, bueno, a explicación é porque na execución dun orzamento anual dun concello, que podríamos dicir que é como unha economía familiar, hai gastos que son imprevistos, vehículos que fallan, cousas que rompen, prezos que suben, e isto sabe calquera quen goberna e quen exerce a oposición dunha maneira responsable. E hai tamén outros gastos que sí que son previsibles, que sabes que vas a ter que pagar mes a mes. Na proposta que hoxe presenta aquí o Goberno municipal combínanse ambas cousas. Hai aspectos que veñen de gastos imprevistos e que son importantes e outros que na línea tamén do que dio o informe de Secretaría son gastos derivados da inexistencia dunha mínima programación da actividade. É por isto que presentamos unha emenda parcial para eliminar o suplemento de crédito da partida de retribucións a órganos de goberno. E queremos falar un poquinho máis desta partida, porque o pasado 14 de xullo lembrarán que aprobaron os seus salarios. E como dixemos naquel pleno, o principio xeral que defendemos no BNG é que para levar adiante un goberno dun concello da forma que a veciñanza merece, fai falta traballo e dedicación. E calquera persoa que desenvolva unha actividade merece ter un salario digno. Isto é o que queremos e seguimos mantendo, aínda que poderíamos falar moito de como se concreta ese principio xeral, particularmente aquí neste Concello. Pero hoxe non vimos a falar aquí de soldos, vimos a falar desta modificación orzamentaria, porque nin 15 días despois dese pleno, vostedes trouxeron a este pleno un proxecto de orzamentos que na práctica, como dixemos aquel día, era un borrador, advertímolo. Pero foron tan orgullosos e tan lacazáns que non o tocaron, porque preferiron, despois de facer unha absurda campaña electoral baseada nunha mentira, querían ter un titular. Querían ter o titular de que aprobaron os orzamentos rapidísimo e iso levounos a saltarse todos os pasos necesarios para aprobar un orzamento. Nin pasaron por comisión, nin foron pasados polo Consello de Participación Veciñal, nin houve xuntanza cos representantes dos traballadores, dellos igual, aprobárono e ainda por riba despois se gabaron diso. E entre eses problemas que tiñan os orzamentos estaba que non deixaron diñeiro para pagar os seus soldos e hoxe teñen aquí a consecuencia dos seus actos. Por lo tanto, nós non imos aceptar unha modificación para incrementar unha partida que tiñan que ter programado e que podían ter corrixido en tempo e forma. Como lles puido a soberbia, por iso nós queremos presentar esta emenda hoxe. Señor Pérez Sardiña, adiante. Sí, bos días a todos e a todas. Nós tamén presentamos unha emenda por rexistro, neste caso no rexistro do Pleno, e a emenda é moi sinxela, e a vista das propostas tamén que se están realizando aquí, e vendo que o goberno local pois non fala con ninguén a hora de facer nada, entendemos que a nosa proposta que este asunto deste suplemento de crédito 39/2023 se ha tratado en Comisión de Facenda. E, polo tanto, que quede sobre da mesa ata que a Comisión de Facenda se pronuncie e estableza pois, os posibles modificacións que se poden facer en razón ás consideracións que se están realizando aquí tamén. Porque eu creo que, non sei, pero dá a impresión de que algunhas requiren un estudo específico e hai que ver como se levan a cabo. E pola nosa parte, o noso apoio evidentemente ás emendas que presenta o Grupo Socialista, que son das únicas que temos constancia agora mesmo. As outras foron explicadas en voce e non temos documento, pero en calquera caso que se xa tratado tamén na comisión correspondente, que é a de Facenda e a que corresponde. Nada máis. Unha cuestión. A ver, as emendas poden prosperar. O suplemento de crédito, neste caso non hai problema, pero tamén vos sabedes que o acordo do pleno de organización é un acordo en vigor executivo. De feito, que se non se fai este suplemento de crédito, farás unha transferencia, pero hai que dotar crédito esa partida, sí ou sí. Entón, bueno, é o que vos teño que decir, despois vos decidid. Imos por partes. Señor Ladra. Eu recordo e lembro que naquel pleno vostedes xustificaron o seu voto conforme nós en principio, según vostedes,
non dábamos o apoio ao caso contra a Xunta de Galicia polo das fragas do Eume. Sen embargo, tamén logo en posteriores datas dixen que aquí se iba a facer ese contencioso administrativo e, por tanto, se iba a ter en caso ese xuizo. Se eu fago eso, eu creo que polo menos a xustificación de continuar con ese argumento que fixo de que non había cartos para o contencioso administrativo xa non ten validez. Xa vamos continuar, co cal ese argumento queda completamente invalidado. A nosa proposta aquí é, efectivamente, pois complementar este tipo de partidas. Algúns, como dicía o señor Varela, eran máis imprevisibles e outras son previsibles, pero en calquera caso para acabar o ano da mellor maneira posible coas partidas necesarias. Nós, respondendo xa ao señor Varela, nunca ocultei, e volvo a repetir unha vez máis, a ver se queda claro, o que quixemos foi sacar os orzamentos canto antes porque eran necesarios para as entidades e clubes que dependían en gran parte do Concello de Cabanas e que estaban á espera, subsistindo ou facendo de mala forma do convenio nominativo co Concello de Cabanas. Entidades como, por exemplo, Protección Civil, quero lle lembrar. Agora que veñen as tormentas, as choivas, todo isto tal, temos unha protección civil que necesita dun equipamento, que necesita roupa, que necesita luces, e que o está a facer cos cartos que lle dimos grazas a aprobar os orzamentos. Porque ata agora tiña unha deficiencia en material moi importante. E ese foi o motivo polo cal eu aprobei os orzamentos que, como dixen en repetidas ocasións, e volvo a repetir aquí, non son os que a min me houvese gustado dende un primeiro momento, pero son os que fixen por responsabilidade institucional. A ver se, pois, neste sentido, quedamos claros. Lóxicamente, non son perfectos, pero era mellor iso que nada. E o que me sorprende, se era un borrador, era que en todo caso era o seu borrador do seu goberno, porque aínda que vostede non levase a área de Facenda, formaba parte dun goberno que tivo que facer todos esos trámites e normalmente os orzamentos é para o ano vixente. Eu entendo que poida haber sempre algún retraso nalgún tipo de tramitación, pero íbamos para maio, xuño, ali non había os orzamentos. Era un retraso importante. Co cal, se acaso o seu goberno era o que tiña que facer feito todos estes trámites no ano anterior, no 2022. Nada máis. Respondendo ao señor Pérez Sardiña, eu comprendo a comisión, neste caso, dada a premura e necesidade con urxencia de ter isto canto antes, prescindimos desta comisión a que vostede fai mención. Entendo que queredes un segundo turno de intervencións. Señor Lara. Bueno, os presupostos os aprobou vostede. Vale que podía haber premura na aprobación dos presupostos, pero digo eu que habrá que revisar os presupostos antes de aprobalos, digo eu. Hai certas partidas que realmente son previsibles, modificalas. Respecto a xustificación que fixemos no pleno de organización, a seguimos mantendo. De momento ten palabras, feitos ningún, polo cual nos mantemos. E máis, temos máis motivos, se cabe, para aprobar esta enmenda, porque realmente consideramos que non ten xustificado o seu traballo de hasta agora. Así que, bueno, nos mantemos, propoñemos esta enmenda e tamén nos vamos a sumar á enmenda do señor Sardiña, de que efectivamente xa van varios temas económicos importantes de gran calado, como son os presupostos, esta modificación, que non pasaron por Comisión de Facenda, polo cual sí sería necesario convocar a Comisión de Facenda. Señor Varela. Sí, moitas grazas. Nós tamén suscribimos as emendas dos outros grupos e imos apoialas. Quería facer unha pequena mención, xa que sacou o tema de protección civil. Pode preguntar a quen ten a súa dereita por que o protección civil estaba
en certa situación, porque os problemas económicos derivaron de varios problemas en Protección Civil, como vostede sabe, e que quen está á súa dereita, pois, era o máximo responsable neses momentos. Entón, bueno, faga demagoxia con outras cousas. Nos, por suposto, que estamos a favor de que a Protección Civil este ben dotada e defendemos e poñemos en valor o seu traballo, sobre todo estes días que estuveron facendo un traballo magnífico, porque tuveron moitas incidencias, pero a situación de Protección Civil económica era derivada de cousas que pasaron en Protección Civil e que vostede sabe ou debería de saber, e se non, pregúntelle a quen ten sentado á súa dereita. Señor Pérez Sardiña. Sí, ben, nos apoio todas as enmendas. Neste caso, insistimos, é necesario un tratamento adecuado desta modificación de créditos. O orzamento tampouco pasou por comisión. Debería de ser así, para algo están as comisións, para informarnos previamente, non chegar aquí a carreiras. Eu creo que unha modificación de crédito destas características podría estar lista moito antes do que se nos presenta. Non podemos estar agardando ao último momento para despois justificar que non se poden debater as cousas máis que por urxencia. É que este é unha vía extraordinaria. Pero xa non é que seña con urxencia, xa dixen eu que diálogo cero. Entón, facer as cousas a base de decretos, o resultante é que os grupos políticos que estamos na oposición tamén temos que pronunciarnos, requerimos o noso tempo para mirar as cousas e entendemos que hai cuestións, como pode ser, por exemplo, a situación dos viais municipais neste momento que é desastrosa, e vostedes fixeron unha modificación de créditos por decreto na que eliminaron 23.000 euros que quedaban aí para mantemento básico de camiños. Miren como están os camiños nestes días, e díganme a min se esa modificación que fixen por decreto o Partido Popular é xustificable. E se nós podemos permitir que se faga unha incorporación de créditos neste momento sen ter en conta un servizo básico como é o sistema viario. E xa non falemos de saneamento, recolledas de augas, etcétera, etcétera, que está todo feito un auténtico desastre. E aquí, nesta modificación, non tratan nada disto. Non pensen vostedes que coas obras que lles fixeron do goberno anterior van resolver os problemas, porque non é a situación. E tamén temos claro que a situación das inundacións non pode agardar. Xa lle lo dixemos en xullo, claramente. Xa sabemos que estaban moi entretidos co tema dos soldos, pero era unha cuestión moi básica. Entón, habría que actuar. Tiveron tempo dende o verán ata hoxe para evitar moitas cousas que pasaron, moitas. Simplemente, pois, levando os técnicos aos sitios e vendo cales son os problemas. Teñonos que coñecer. Por lo tanto, a nosa proposta é claramente que se trate en comisión este asunto, que quede sobre da mesa, e que se trate en comisión. En este caso, bueno, pues apoyaremos todas as enmendas que se presenten, nada máis. Home, que falen vostedes de facer comisións cando non fixeron moitas na pasada legislatura, ten bastante traca a cousa. Non estou referíndome concretamente a vostede, pero si xa. Pero estaba tamén falando o señor Varela, se non entendí mal, dunha comisión. Ai, perdón, pois equivoqueime. En calquera caso, señor Ladra, neste tipo de modificacións inclúese, nós xa dixemos o contencioso administrativo para as pragas do EME, co cal volvo a repetir que non ten sentido continuar con ese argumento. Vostede quere seguir... Se teñen máis argumentos, pois, bueno, vostede sabrá. Falando da resposta do señor Varela, eu, evidentemente, a situación de protección civil coñezoa porque informeme ben no seu momento. Está todo no xulgado e coas denuncias feitas. Será a xustiza quen depure os responsables á vista das probas ou dos feitos presentados. Creo que está presuntamente claro o que vai pasar ou quen vai sair responsable deste sentido. Teño plena confianza na persona que está a miña dereita e sei que obrou das mellores das maneiras e que ademais non ten nada do que neste caso excusar ou desculparse porque, como xa lle digo, a propia Protección Civil como corpo e as instancias policiales teñen todo o caso nas súas mans e saben perfectamente a quen teñen que apuntar e quen é o responsable. Mais esa situación de protección civil chamémosle de pasadas ocasións non ten nada que ver con que este ano non tiveran a subvención nominativa, que aínda
que non houvese pasado estes episodios aos que vostede fai mención, lémbrolle que cada ano están acostumados ou necesitan recibir a subvención o convenio nominativo non o tiñan. E sen el, aínda que estes episodios aos que vostede fai mención non tiveran lugar, iban a estar igualmente nunha situación moi precaria. Eu penso, está á vista que sí, polas cantidades afectadas nun caso e noutro. En calquera caso, non é excusable que como houve unha incidencia ou este caso en protección civil, pois xa iban a estar moito mellor, xa podemos prescindir de darlles o convenio nominativo. Bueno, parafraseando, Protección Civil ten o seu convenio nominativo e, grazas a eso, eles poden estar agora mesmo prestando os seus servizos nestes días de temporal, de tormentas, e iso é o importante. Estes episodios que pasaron, se pasaron, polo menos desde o Concello tiñamos a obriga moral de axudales e que voltasen a ser operativos en ferramentas e demais. Sen máis, perdón, o señor Pérez Sardiña, é certo que vostede no pleno de xullo indicou a emenda para os soldos, naquel momento indicou destinar unha cantidad de diñeiro desa partida a reparar os viais. O que vostede nunca me trouxo ou me dixo é que actuacións tiñan en mente, que orden, que prioridade, que afectacións. Vostede simplemente colleu esa cantidad de diñeiro, solicitou movela dunha partida a outra, pero nin siquiera houve unha presentación de 4 ou 5 actuacións que xustificasen esa cantidad de diñeiro. Eu sei que nós estamos no goberno e, por tanto, temos que mirar as actuacións pertinentes e demais, pero gustaríame que esa petición viñese acompañada dun pouquiño máis de listaxe de obras e actuacións pertinentes, se vostede xa as coñece, porque eu entendo que se quería destinar esa cantidade concreta. Eu lembro que nese pleno falamos vostede máis eu acerca de se os cartos eses serían suficientes, non serían, chegasen, tuvimos aí un par de frases, e eu boto de menos ese documento, esa listaxe que diga, bueno, aquí hai que facer tal. Ata agora só temos unha proposta de modificación de diñeiro, pero non ten unha actuación detrás relacionada. Sen máis, por alusións. Evidentemente, nesa proposta o que pedíamos era un informe técnico, porque temos unha vicio neste Concello de Cabanas de pasar por encima dos técnicos. E vostede sabe que aí había unha proposta de elaboración de informe técnico sobre as inundacións. Por lo tanto, teria que ser un técnico que primeiro se pronunciase sobre as distintas situacións que hai. Iso é o primeiro. Segundo, acabo de solicitar, a semana pasada, unha comisión específica para tratar ese asunto. Que máis quere? Que lle digamos? É que eu non podo esperar máis. Xa lle dixen claramente no pleno, dixenlle todo pleno ademais, porque eu non falo só para vostede, falo para todos. Se queremos empezar a facer as cousas ben, teremos que empezar a ter en conta os técnicos. Primeiro punto. E segundo punto, teremos que tratar as cousas en comisión, que tamén é outra petición que lle fixemos. Caso omiso a todo iso. Entón, a nosa posición é clara, tratar as cousas en comisión, diálogo en comisión e sacar as cousas adiante, porque hai moitos problemas que temos que sacar. E non é só dos que están no goberno. A oposición ten maioría neste caso. Nada máis. Sí, vin a solicitude da comisión e nese sentido teño que dicirlle que eu estou completamente de acordo en convocada. Non hai problema ningún en ese sentido. Sen máis, procedemos a votar. Só para o vosso coñecemento, antes de que votedes, que despois xa non ten solución, decirvos que si este asunto queda sobre a mesa, o segundo, en boa lógica tamén, porque se non hai crédito non se pode proceder ao recoñecemento extrajudicial. Entón, dígovolo para que o sepades antes. Aproveito para, no meu turno de intervención, para recordar que o recoñecemento extrajudicial de créditos son as facturas da vosa legislatura con importes de facturas do ano 2020. Sen máis, procedemos. Non sei se queredes un receso dun par de minutos.
Vamos facer, se vos parece, un receso de 5 minutiños ata 40 ou 35, se vos parece. Deixamos ata 40. Non sei se queredes retomar a sesión ou seguimos co receso. Vale, pois retomada a sesión, procedemos, polo tanto, á votación para deixar sobre a mesa este punto do día. Votos a favor? Polo tanto, abstencións ninguna, votos en contra nós. E, por tanto, queda sobre a mesa esta modificación de crédito, o cal dá lugar a que non teña... No, pero tedes que someter que o asunto quede sobre a mesa, ou no caso do recoñecemento extrajudicial, porque senón terías que debatir. Bueno, pois procedemos á votación. Tedes que someter a votación a inclusión no orden do día. Vale. Pasamos ao segundo punto do día, expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos 2/2023. Informa a secretaria. Votade a inclusión na orde do día. Votamos primeiro a inclusión do orde do día. Votos a favor? Unanimidade. Agora votamos deixalo sobre a mesa, xa? Sí, levos a proposta, vale, para que quede constancia en acta. Vista a necesidade de recoñecer extrajudicialmente créditos correspondentes a servizos prestados no exercicio 2021 e 2022 non aprobados por resolución de alcaldía por tratarse de facturas que tiveron entrada na plataforma FACE unha vez rematado o exercicio de procedencia e para as que non existe crédito adecuado e suficiente, que son as que a continuación se detallan, visto que quedou acreditado que a obriga económica pendente se considera indebidamente adquirida por concorrer a algún dos supostos que recolle o Tribunal de Contas na súa clasificación de obrigas indebidamente adquiridas, visto o informe de fiscalización con reparo suspensivo número 14/2023 emitido no seo do expediente número 1535/2023 polo órgano de control interno local, considerando que, segundo o informe emitido polo órgano de control interno local relativo ao recoñecemento extrajudicial de crédito, se considera que todas as obrigas recollidas máis arriba teñen a consideración de obrigas indebidamente adquiridas, toda vez que se trata de gastos que carecen de procedimento de contratación con carácter previo, contratacións verbais prohibidas expresamente no artigo 37 da Lei 9/2017 de contratos do sector público, sendo que a inexistencia de contratos supón un vicio de nulidade de pleno dereito dada a remisión que realiza o artigo 39.1 da Lei de Contratos do Sector Público, a Lei 39/2015 do 1 de outubro de Procedimento Administrativo Común das Administracións Públicas, cuxo artigo 47 sinala que son nulos de pleno dereito os actos dictados prescindiendo total y absolutamente del procedimiento legalmente establecido o de las normas que contienen las reglas esenciales para la formación de la voluntad de los órganos colegiados. Además, que se trata de servizos que se prestan con carácter periódico y repetitivo, por lo que en ningún caso podrían ser objeto dunha adxudicación directa, debendo procederse a súa licitación ao amparo dos procedementos previstos na Lei de Contratos do Sector Público que garantan os principios de publicidade e libre concorrencia. De conformidade co previsto no artigo 62 do Real Decreto 500/1990, esta alcaldía propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, proceder ao levantamento do reparo interposto polo órgano de control interno local, toda vez que as facturas arriba relacionadas refírense a servizos que foron prestados e que son débedas vencidas, líquidas e exixibles e co obxectivo de evitar o enriquecemento inxusto da administración.
Segundo, aprobar, a vista dos informes emitidos anteriormente, a liquidación das cantidades a satisfacer derivadas das prestacións que a continuación se indican pertencentes aos exercicios 2021 e 2022 por considerar que existen razóns de interés público que aconsellan non acudir á vía de revisión de oficio polos graves prexuizos que iso podería ocasionar para os administrados ou terceiros que actúan de boa fe. Ademais, esta decisión ven motivada tamén na circunstancia de que a liquidación das prestacións polas cantidades recollidas nas facturas que se pretenden recoñecer é presumiblemente menor que a indemnización que resultaría da declaración de anulidade tras a tramitación da revisión de oficio. Terceiro, aprobar o recoñecemento extrajudicial de créditos correspondentes aos exercicios 2021 e 2022 e aplicar os créditos con cargo a referidas aplicacións orzamentarias do orzamento correspondente ao exercicio 2023 unha vez entre en vigor a modificación orzamentaria número 39/2023, suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesourería. Sí, porque total. Procedemos, polo tanto, xa á votación de que quede sobre a mesa. Ou queren intervir? Adiante, señor Ladra. Quería facer unha matización que dende o grupo socialista estamos a favor de aprobar este punto, aínda que sabemos que ten que quedar encima da mesa, pero sí que ten que pasar por Comisión de Facenda. Por eso vai quedar encima da mesa. Pero sí que queremos deixar claro que hai xente que ten que cobrar as súas facturas, evidentemente, polo cual quería facer este matiz, vale? Que non votamos para que quede encima da mesa en contra das facturas, senón do mal procedimento que fai o goberno municipal para tratar este tema. Señor Varela. Sí, eu na mesma línea que o compañeiro do Grupo Socialista e urxilo a que convoque con urxencia pois, unha comisión de Facenda e un pleno extraordinario para que estas persoas poidan cobrar. Señor Pérez Sardiña. Sí, evidentemente debe de quedar sobre a mesa la mal proceder en canto á tramitación da incorporación de crédito. E nese sentido, hai vías suficientes como para facer unha comisión con 24 horas con carácter urxente, se vostede considera e xustifica a urxencia, porque ten que justificarla, evidentemente. En este caso, pois, entendemos que sí que é necesario que se faga canto antes para que se resolva esta situación o máis rápido posible. Entón, estudemos mellor as cousas e traíamolas máis preparadas ao pleno, nada máis. Ben, non hai problema. Haberá esa comisión de Facenda sin ningún problema. A mí igualmente sorpréndeme que o señor Ladra queira remarcar o mal hacer do goberno por non convocar unha comisión. Non convocaban vostedes moitas no goberno. Logo, ademais, fale outra vez do mal hacer do goberno con facturas sen pagar do ano 2020. O que estamos a traer aquí son facturas do ano 2020 do alumeado de Nadal ou do 2021. Logo somos nós os que facemos mala cousa. Chama como mínimo a atención, bueno, o trataremos debidamente na Comisión de Facenda e posteriormente na seguinte que será pois os devanditos pasos que teremos. Procedemos Adiante, señor Ladra. Xa que me acusa das facturas da miña corporación, hai facturas efectivamente que veñen aquí que son de meu mandato, do noso mandato. Son consciente de que a esas empresas se lles solicitou ou en varias ocasións a inclusión desas facturas, vale? Non o fixeron en tempo e forma, non é a miña culpa. Pero tamén quero remarcar que xa que o Partido Popular fai todo tan ben, no meu mandato aprobei moitas facturas do goberno do Partido Popular anterior, que pasou exactamente o mismo que está pasando neste caso e que seguramente lle pasará a vostede. Así que non escupa tanto para arriba, porque lle pode pasar. E pasará, que non todo depende de vostede. Pero son cosas que a veces pasan, que están fora moitas veces do goberno, polo cual quería facer ese matiz, que nós tamén estivemos aprobando en varias ocasións facturas do goberno anterior, que quedaron fora de plazo. Moitas gracias. Eu non sei se as facturas que quedaron fora de plazo que vostede aprobou, a verdade, pertencían, chamémoslle, a unha cousa razoable do último ano do anterior legislatura. Bueno, falaremos. A información que teño da empresa non é esa exactamente, pero seguiremos a investigar.
Votamos que quede sobre a mesa, polo tanto, votos a favor. Abstencións, votos en contra, e polo tanto queda aprobado que quede sobre a mesa. Sen máis puntos do día, procedemos a levantar a sesión. Moitas grazas.